Imos iniciar o tema de Goya. Goya é un autor que vai a estar a cabalo entre diferentes estilos, a cabalo entre diferentes séculos, entre diferentes monarcas. Vamos a analizar 5 obras, unha do século XVIII, de 1777, o Quitasol, o resto do século XIX, a familia de Carlos IV, de 1800, os fusilamentos do 3 de maio, o 2 de maio, a carga dos mamelucos, e por último, xa no período final da súa vida, a obra pertencente ás pinturas negras, Saturno devorando o seu fillo. Como vos comentaba, falar de Goya é artísticamente relativamente complicado, porque é unha persoa que vai pasando por diferentes etapas e períodos. A diferencia de Velázquez, é un autor que acada a súa madurez xa a partir dos 40 anos, a súa vida abarca o reinado de Carlos III, posteriormente de Carlos IV e, por último, Fernando VII. Durante a súa vida, pois suceden moitos dos grandes acontecementos do século XIX e XVIII, a Revolución Francesa, a Guerra de Independencia en España, a Ilustración, etc. Viven nun momento de grandes cambios sociais e recomendo vos que recurrades un pouco a materia que tedes posiblemente na asignatura de Historia, onde os acontecementos que acompañan a vida de Goya pois aparecen claramente relatados e vos poden axudar, sobre todo co contexto, que a parte de contexto, así de alguna maneira evitades ter que estudiar dúas veces. Bueno, Goya é un autor español, nacido en Aragón, na poboación de Fuendetodos, educado inicialmente por Francisco Luzán en Zaragoza, pintor da zona, pero bueno, finalmente o paso de Goya a Madrid ven dado porque casa ca irmán de Valleu. Valleu era un pintor da corte, e deste xeito mete de alguna maneira a cabeza dentro que vai a ser os pintores da corte, inicialmente mediante a realización de cartóns para a fábrica de tapices. Entre estes cartóns temos un que temos que analizar, que é o Quitasol, de 1777. Goya non é só un autor que sexa contradictorio nos estilos, non? Veremos que pasa do rococó ao neoclasicismo e finalmente o romantismo. É un autor tamén contradictorio, dado que vive nunhas circunstancias moi contradictorias tamén, porque ele é un liberal, é un ilustrado, pero ao mesmo tempo pinta para a corte absolutista de Fernando VII, cal crea nel un grande conflicto no personal. E máis, finalmente, el pide ao rei abandonar España, vaise para Burdeos en 1828, falece ali en Burdeos. Vamos a empezar a analizar obras. Imos empezar polo Quitasol. O Quitasol é un cartón. Os cartóns realizábanse para a posterior fabricación de tapices. É realizado no último cuarto do século XVIII, entraríamos aí no 1777, e pertence ao que podría denominarse rococó ou pintura galante. Recomendo vos que utilicedes os dous conceptos para dar unha maior amplitude a acotación do estilo do autor. É unha obra que hoxe en día podemos observar e ver no Museo do Prado. Estes cartóns realizábanse sempre baixo as mesmas premisas, eran cartóns con temáticas de índole costumbrista, onde de alguna maneira reflexábase de unha maneira galante a vida da aristocracia, a vida das clases altas dese final do século XVIII. Este tratamento galante está de moda en toda Europa e ven de Francia. Fálase con bastante pertinencia da gran influencia que exerce Jean Rac e a súa obra Bertummo y Pomona na realización do Quitasol. Son sempre imaxes agradables, son sempre imaxes onde
se presencia dunha maneira galante, dunha maneira doce, a vida e os divertimentos da época, sempre pintados cunha cor viva, con composicións sempre centrais, con iluminacións ricas en matices, cuestión que, por outra banda, como veremos posteriormente, de algún xeito fálanos de que para Goya eses cartóns non son só cartóns, non son só un medio co cal posteriormente fabricarse un tapiz, sino el só se entende de alguna maneira como obras. Ben, entrando no análisis técnico e artístico da obra, volvemos un pouco ao mesmo. Trátase unha escena costumista, imos ver unha moza vestida á francesa, isto tamén nos fala da influencia do estilo, tamén ben dictado pola influencia da imaxe, da iconografía, da roupa. É unha moza, repito, vestido á francesa, e un criado de cortexo, non? Que está, pois, tapándolle o sol. A composición é moi central, vemos que a acción está centralizada nun triángulo equilátero central, é unha escenografía, a paisaxe de fondo, é ideal, e forma parte dun conxunto igualmente ideal, dunha situación ideal, moi propio deste tipo de composicións, pintada, como xa comentábamos con anterioridade, con vivas cores, sobrepasando un pouco a propia labor do que sería un cartón destinado a súa mera reproducción como tapiz. Por outra banda, a iluminación tamén está colocada na obra dunha maneira moi intelixente, deixando algunhas zonas máis iluminadas que outras, creando deste modo pois contrastes e creando que, por exemplo, o rostro da moza teña unha especial luz e teña unha especial presencia na obra, acompañada deses tons cálidos, e en xeral é unha obra de armonía, onde non observamos ningún elemento que poda ser disonante ca escena e, sobre todo, co ton que vemos, que podemos observar na escena. A seguinte obra que imos analizar é a familia de Carlos IV. É un cadro de grupo, como podedes observar, trátase da familia de Carlos IV, ten unha data moi doada de recordar, porque está pintado en 1800, é un óleo sobre lenzo, e nesta obra xa atopamos a un Goya que xa está máis cerca do neoclasicismo, co cal podríamos asignar a esta obra o estilo neoclásico. É un óleo sobre lenzo, como vos comento, e atópase na actualidade no Museo do Prado. Ben, todo comeza co encargo de Godoy de pintar a condesa de Chinchón, e, dado o éxito da obra realizada para o Valido do Rei, Godoy, que coñeceredes polo temario de historia, decídese que Goya vai a crear e vai a producir a imaxen da familia real, e por extensión, dado que o que facía a familia real era rapidamente imitado pola aristocracia, e por extensión da aristocracia. Isto ten unha gran importancia, dado o momento no que estamos. Non estamos nun momento onde existan outros medios de transmitir a imaxen do poder. Neste caso, a pintura é o único medio de transmitir esa imaxen do poder, e encargarse da reproducción e da produción de imaxes das élites é, de alguma maneira, o grande paso de Goya e a súa entrada dentro do que son os pintores da corte. Vemos que temos aí un esquema realizado ca presentación dos diferentes personaxes que podedes ir repasando. Moitos deles, xa vos digo, que van vos sonar por cuestións de cercanía co temario de historia, e en canto á necesidade de coñecer todos os nomes, e como todo, nestes casos, cando atopamos estes listados de persoaxes que hai nunha obra, cantos máis sepamos mellor, porque vai a dar unha maior calidade aos nosos comentarios. Na obra observamos xa de principio moitas similitudes con obras anteriores e con outros retratos de grupo anteriores, especialmente
cas meninas de Velázquez, co cal atopamos varias similitudes, empezando polo feito nada usual, é algo relativamente excepcional, e isto danos boa fe do poder de Goya nese momento como pintor real, a aparición do autor na obra, no mesmo caso que observábamos a aparición de Velázquez nas meninas. Outra das cuestións que tamén é paralela ás meninas é a aparición dos cadros do fondo, onde vemos a fábula de Aracne de Rubens, hoxe en día perdida, e por outra banda vemos Apolo e Pan de Jacob Jordaens no Museo do Prado actualmente, que tamén aparecían no cadro de Velázquez. Sin embargo, observamos, e con isto xa entraríamos un pouco na parte de análise técnica, observamos moitas diferencias coa obra de Velázquez. Fundamentalmente, o estilo, xa a priori vemos que hai unha serie de elementos que non aparecen nas meninas, e unha serie de posicionamentos pictóricos. Empecemos por exemplo, a ver que non existe unha relación entre os personaxes. Os personaxes están situados como nun friso, ubicados en tres grandes grupos, pero non existe comunicación entre eses personaxes. Os personaxes están situados como frente, a ver se me entendedes isto, como en frente dunha cámara, e alguén di sonreide, non? Porque hai un estatismo, hai un mirar cara ao fronte, co cal non observamos esta interacción propia da obra de Velázquez, nin os xogos barrocos da representación, onde realmente non sabemos que está pintando Velázquez e que está sucedendo na escena. Neste caso, o posicionamento é moito máis claro, moito máis diáfano, ten menos xogo de interpretación, porque é un posicionamento neoclásico. Outro aspecto de importancia a hora de analizar a obra é a clasificación dos diferentes personaxes e a representación deses diferentes personaxes, onde podemos ver claramente as fobias e filias personais do propio autor, tratando dunha maneira doce, dunha maneira galante, por recuperar ese término do rococó, aos personaxes que lle parecen ou cos que el ten unha relación máis positiva, especialmente no caso da raíña, e optando por a representación máis cruda ou menos agradable, menos doce doutros personaxes da obra co autor, pois polo que o autor non ten ningún tipo de cercanía. Nese caso, é curioso que o centro da obra este protagonizado pola raíña en vez de por Carlos IV. Este dato fálanos de a grande cercanía do autor, a cercanía de Goya á figura da raíña, e un certo distanciamento á figura de Carlos IV, que aparece nun segundo término e que aparece cunha mirada perdida, sin ningún tipo de interacción con ningún outro personaxe e nin siquera co posible espectador. Está mirando como cara ao horizonte, sin deixar demasiadas posibilidades de interpretación que non sexan esas mesmas. Esta falta de interacción xa fala por sí mesma desa desaparición, dese xogo barroco de interacción de personaxes, desa instantaneidade, desa búsqueda do instante preciso. Nesta obra casi apreciamos unha certa, o que hoxe chamaríamos unha pose, situarse en pose para a realización da obra. No tocante ao cromático, a obra está executada mediante pinceladas soltas. As pinceladas soltas é un término que vades a ver en multitud de manuais, en multitud de obras, e é un término un pouco oscuro, nunca sabemos exactamente que é isto das pinceladas soltas. Moi sinxelo, as pinceladas soltas, se nos fixamos na obra o retrato da familia de Carlos IV, están situadas fundamentalmente nos ropaxes, que están executados moi rapidamente, aplicando a cor dunha maneira rápida, espesa, moi matérica quere decir que hai moito óleo no pincel cando se pon sobre o lenzo, creando efectos que podemos observar cando a nosa posición non é completamente cercana. Que quero decir con isto? O cadro está executado para ser visto dende unha certa distancia, e isto vai a ser moi importante na pintura do futuro, vai a ser copiado fundamentalmente polos impresionistas e posteriormente polos pintores expresionistas
que ao coñecer a obra de Goya quedan completamente abraiados co seu estilo e ca súa pincelada solta. Para que me entendades, se nos achegamos á obra, aos ropaxes de algún dos personaxes da obra, nos achegamos moito, só veríamos un montón de cores amoreadas e superpostas, non entenderíamos demasiado o que está sucedendo aí. Sin embargo, se botamos uns pasos para atrás a nosa mirada e nos distanciamos un pouco da obra, apreciamos claramente que todas esas cores que non tiñan sentido de repente configuran os traxes, as medallas, os diferentes elementos que hai na obra. Isto sónavos, seguramente sónavos ao impresionismo. Farano posteriormente. De aí a importancia da obra de Goya como precursor e como impulsor de moitos dos movimentos de vanguarda que vamos a ver xa a partir da segunda década do século XIX.